Este terreo de 1.500 metros cadrados formará parte das instalacións da Confederación Galega de Persoas con Discapacidade de Lugo, Cogami, grazas á Deputación. O Pleno aprobará a cesión gratuita durante 20 anos a Cogami dunha parcela provincial situada a carón das actuais instalacións deste colectivo sen ánimo de lucro. Esa parcela en este momento pois non necesitamos como zona de esparcimento e como zona verde, pero tamén traballando para o futuro para que este centro chegue a prestar todos os servicios que creemos que debe ter unha persona, pois que aí poda ter nun momento dado pois a futuro pois quizá algunha vivenda tutelada e que podamos traballar para potenciar a vida independente de cada unha das persoas, que é un dereito que deben de ter. Cogami atende o día a 100 persoas de toda a provincia e, grazas a esta cesión, poderá ampliar os seus servizos de centro de día ou centro ocupacional na provincia de Lugo. O que pretendemos e o que nos move é que un patrimonio dos lucenses sexa un patrimonio público que teña esa finalidade pública e, sobre todo, esa parte social. Todo o que sean espacios, pois venlos de maravilla, porque podemos facer bastantes actividades. E, bueno, en verán, sobre todo, mellor. Están os compañeiros que fan xardinería, pois, vamos a ver, nós, por exemplo, pois eso non o facemos, pero xa non é a primeira vez pois, que saímos fora e vemos os tipos de árboles que hai, vamos, arbustos, diferentes plantas, e, bueno, é unha cousa boa para aquí, para Cogami, que canto máis nos dean, pois mellor, iso está clarísimo. Cogami recibiu nas últimas anualidades 160.000 euros para o desenvolvemento da súa actividade de mans da Deputación. Tamén recibirá axudas para a contratación de 5 persoas con discapacidade a través do Plan de Emprego Ben Empregado.